Onte ao mediodía no Casino de Chantada, o Ateneo Republicano levou a cabo unha conferencia da deputada da Alternativa Galega de Esquerda, Yolanda Díaz. Un acto que estivo presentado polo profesor da Facultade de Santiago, José Navaza, e introducido por Xesús Alonso Montero, presidente da Real Academia Galega. A conferencia levaba por título Algúns problemas de Galicia. A deputada antes do acto fíxonos un adianto do que máis amplamente puideron escoitar os asistentes. Imos a reflexionar sobre as principais cuestións que azotan o noso país nun marco que configuramos de ruptura social, non? Mesmo nos días de onte, como podedes estar seguindo na actualidade política, pois dende Esquerda Unida, dende o Partido da Izquierda Europea, estamos a configurar unha alternativa de combate aos poderes oligárquicos que representa a Troika, e vimos de presentar un candidato para a Comisión Europea que sería Alexis Tsipras, é dicir, ese home que liderou o proceso de ruptura en Grecia e que foi quen de dicirlle aos poderosos que íbamos ou que a maioría social podíamos derrotalos, pois neste marco de ruptura social hoxe vou a reflexionar sobre o que tamén está pasando no noso país e sobre o proceso de saqueo dende o público que as políticas do goberno de Alberto Núñez Feijóo están permitindo efectivamente en Galicia. Sustancialmente reflexionarei sobre a estrategia deliberada da non creación de emprego e mesmo da sangría permanente de destrucción de emprego por parte das políticas de Alberto Núñez Feijóo. Galicia é un dos países que máis destrucción de emprego leva adiante, particularmente 120.000 postos de traballo foron destruídos dende o quinquenio Feijóo e 55.000 postos de traballo foron destruídos exactamente no sector industrial. Un 26% de postos de traballo no sector industrial foron destruídos como consecuencia das políticas de Alberto Núñez Feijóo. Mentras que a media estatal de destrucción de emprego se sitúa no 42%, a media galega sitúase no 71%, por tanto, algo está a facer mal o noso país as políticas do Partido Popular para que haxa ese diferencial tan negativo respecto do conxunto das medias estatales. A deputada non deixou pasar por alto a corrupción, que segundo ela xoga un papel clave no xeito de gobernar. Imos a falar dun fenómeno en proceso de ruptura que azota particularmente a Galicia, que é o fenómeno da corrupción, como unha estrategia tamén deliberada de que sigan a gobernar os que non se presentan ás eleccións. Esas empresas que financian irregularmente con carácter presunto ao Partido Popular son realmente as que están determinando as políticas que hoxe practica Alberto Núñez Feijóo. Podemos falar de Sogama, podemos falar das autoestradas que pretenden rescatar con recursos públicos nestes días, podemos falar da autopista Audasa, da empresa Audasa, podemos falar do burato negro de Pescanova, do que o señor Alberto Núñez Feijóo ten que explicarnos que ten pasado e se é que non sabía o que acontecía en Pescanova, pero podemos falar do burato das Caixas de Galicia con unha decisión desacertada de fusionala por parte de Alberto Núñez Feijóo, ou podemos falar das grandes mentiras de Alberto Núñez Feijóo no que atinxen a un sector que é moi importante no noso país, un sector estratégico do que eu proveño como é o sector naval. Por todos estes motivos, Yolanda Díaz apelaba á rebelión cívica para impoñerse a esta maneira de gobernar, xa que leva a moitas familias a pasar fame. Vou apelar realmente á rebelión cívica para que a maioría social, que somos os homes e mulleres, a xente do común, os traballadores, as traballadoras, como sempre teñamos claro que, aínda que ostenten a maioría na Cámara Parlamentar, nós, o pobo, é quen máis ordena e na rúa, democráticamente, organizadamente, temos a obriga de derrotar estas políticas que en Galicia están conducindo á fame. Do que non fixo declaracións foi sobre a problemática que xurdiu no grupo de Alternativa Galega de Esquerda ca candidata número 2 por Ourense, Carmen Iglesias. Non hai democracia. E non hai democracia porque os problemas políticos